Facer memoria, un podcast de historias contadas en primeira persoa. Lembro que con 20 e poucos anos, ao rematar os meus estudos en traballo social, decidín adicarme ao mundo do teatro. Díxenllo a miña familia e o meu pai, desde entón, referiuse a min como meu fillo o titiriteiro. Supoño que era unha maneira de me provocar, de me facer menos, non sei. O caso é que a min nunca me pareceu unha ofensa. Eu nunca traballei con monicreques, pero todas as persoas que nos adicamos ás artes escénicas, esteamos máis arriba ou máis abaixo nos gústames ou nos síguemes das redes sociais, facemos exactamente o mesmo cos titiriteiros. Levar as nosas historias ao encontro da xente. No ano 2021, en Berrobambán propuxémonos crear un proxecto que invertese ese proceso. A compañía iría polos concellos a escoitar aquilo que as persoas nos quisesen contar, para deste xeito ter unha pegada emocional de cada lugar polo que pasamos. Durante os encontros faríamos unha pequena interacción argallando un momento de recordo colectivo e creando un espectáculo ao redor da memoria no que o protagonismo o tería a veciñanza e o municipio que nos acolle. Así naceu a primeira edición de Facer Memoria, que se desenvolveu nos concellos de Viveiro, Fene, o Barco de Valdeorras e a Estrada. Naquela primeira experiencia quixemos probar a ter un rexistro dalgúns dos encontros que mantivemos. O conto do señor Julio Palleta. Agora que morrera un señor aquí desa casa de... O señor había morto na casa solo. Había morto sin confesar e se empezou a dicir que claro, que era que a mellor que estaba no purgatorio e que había que dicirlle misa. Pero ves que de noite, cando fixeron o entierro, o día seguinte saían uns chillidos na casa. E resulta que viñeron as fillas, claro, colleron medo. Chamaron ao cura, que era don Ricardo. Claro que aquilo era bendición. Bueno, aquele día foi unha festa, para nós foi unha festa. Andábamos nós detrás do cura. E resulta, o cura veña a bendicir a casa e nós detrás. Habitación por habitación e veña. É que era, tiña un gato. E claro, quedou encerrado nunha cuba, caiu nunha cuba, e claro, ves que os gatos de noite, cando maullan, parecen persoas. Mira, unha dormindo na casa da miña tía, a outra foi dormir a outra. Escaparon todos da casa. A razón de facer aquelas grabacións era porque andábamos á procura dunha forma de poñer en valor as lembranzas que nos contaban. Despois de revisar e escoitar o material que recollemos, pensamos que para ser o máis fiéis posibles ao espírito do proxecto, debíamos conservar na medida do posible as voces, as palabras e os acentos das persoas que nos transmitiron as súas historias. Sendo Facer Memoria unha reivindicación da importancia da oralidade na nosa cultura, decidimos aproveitarnos das posibilidades que abren as novas tecnoloxías e utilizar un formato agora moi na moda, pero que en realidade é xa moi vello, o podcast, ou, se o prefires, o programa de radio. Desa maneira, podíamos centrar a atención en cada persoa que comparte un recordo, mediando quizáis para contextualizalo ou amplialo, pero sempre coa referencia da súa voz como ponte para a reconstrucción da memoria do lugar. Vale. En Vila Nova pasou algo parecido a Veiga Puño, pero no cementerio. Ah, ves? Hola. Que pasou? Que pasou? Non vou dar nombres, porque... No. Baixaba un señor de Vila Nova a coller o tren ao barco, daquela chamábamos o catalán, que pasaba a saída de mañá para Póquens. E tiña moito medo ao cementerio, as cousas esas raras. E daquela non había esta carretera arreglada e baixaba por outro lado. E chegando ao cementerio, vindo un poquinho máis abaixo, vi unha luz así,
como que salía do cementerio. E el corre, e ando detrás dele, todo o rato. Chegou a un pan, me deu a volta, porque había que pasar pola carretera de Rubiá, da Avenida do Viento, e todo correndo, claro, a Avenida do Viento, ahora cheguei que arriba, pero daquela estaba que se non podía quitar moxas, ou as casas, que non había ali tampouco. E el corre para baixo, ali detrás dele. Cando chegou abaixo, xa o amigo tan sufocado que mirou para atrás, cando viu que estaba a ver luz. Outro veciño que baixaba na bicicleta, que iba a ser da mañá a traballar que tamén, se o catalán bajaba a 6, outro iba a traballar da mañá que estaba a 6 tamén. Facer memoria. Na segunda edición de Facer Memoria, incluímos a creación e difusión do podcast pechando o círculo do proceso. Recollemos as historias dos lugares e creamos un produto artístico que as poña en valor. O escenario, neste caso, imagínalo ti, desde o teu palco individual. Ao fin e ao cabo, es ti quen nos está a escoitar, es ti quen, por uns intres, entras a participar nos encontros de Facer Memoria. Xa o sabedes todos os daqui, porque é algo que eu creo que xa Valdeorras ten feito moito nos últimos anos para retomar a nosa historia romana. Este pobo no que estaban os guigurri, os guigurros, e tantos povos indígenas pegadiños uns aos outros, e chegaron os romanos e nos deron a súa impronta, pero co carácter dos guigurri, e de todas esas historias e de todo o que se conserva, a min o que máis me gustou sempre desto é o da Ara de Millarouso, da igrexa de Millarouso. Cando me contaron, pois claro, nunha terra como esta de viño, sempre pensando, traeríanos o viño romanos, as oliveiras, e que cando se fai a reforma da igrexa de Millarouso, cando estaban pegados os altares que daban os curas a misa de costas, non? E de repente, co concilio, co novo, hai que xa mirar para a xente, pois din, vamos a aproveitar o altar, como se fixo en tantos sitios, o quitamos e o levamos para diante. E ao quitalo, aparece aí unha ara romana, como lugar sagrado que é, co cual xa dis, ui, isto cuánto tempo leva sendo sagrado antes de que chegara o cristianismo, non? Que viñeron despois co Imperio Romano. E a ara, o importante é que está dedicada ao deus Líbero. Líbero é un sinónimo de Baco, o que os gregos chamaban Dioniso, o deus do viño, e é moi emocionante, polo que significa que se descubrira aquí, claro. A terra para nós tamén do viño actualmente. Quen fala é Pili, actriz, profesora de cultura clásica e veciña de Xaguaza, no Barco de Valdeorras. Durante a nosa estancia en cada concello participante, ademais dos encontros marcados con dúas asociacións de dúas parroquias do municipio, mantemos unha serie de entrevistas con persoas que, a nivel individual ou colectivo, traballan de algún xeito a recuperación da memoria local. Estas conversas permítennos coñecer eventos ou acontecementos importantes na vila que despois usamos como fíos cos que entretecer os encontros. No Barco de Valdeorras, por exemplo, un deses fíos foi a caída da ponte do ano 1959. A ponte chama moito a atención, a ponte de San Fernando, que así se chamaban, construíse en 1902, e vai durar só 60 anos. E, claro, facía moita falta unha ponte no barco, porque entre a Cigarrosa, entre a Rúa de Petit e a Ponte Nova de Sobradero, non había paso ningún como non fose de barca, non? Entón, o barco, pois, virá, como decía Xavier, virá de barco, virá de presión fluvial, o terreno, en fin, o que sexa, pero sempre ese nome sempre vai estar relacionado co río. Entón, a ponte de San Fernando, cando se fai, é impactante, porque a xente acolla como símbolo absoluto da localidade, faise fotos, a xente ponse elegante diante da ponte, temos todas as casas, eu creo, fotos antes de 27 de decembro de 1959, cando cae, non? Por certo, que caeu, esto sí que, porque esta historia coñece a todo o mundo, porque tuvo
tanto percorrido na memoria das familias e tal, que creo que todo o mundo, hasta os máis pequenos, poderían falar disto. Pero quizá non se tanta xente que a ponte caeu uns anos antes outra vez, ainda non estaba aberta oficialmente, pero xa se pasaba por ela e caeu un cacho dela, digamos, que unha parella, un home e unha muller, pois non se mancaron, non foi un episodio de fin, non foi grave a cousa, pero caeu. Casi podemos decir que foi unha ponte que caeu dúas. Como un aviso, como dicito, cuidado, que vos dicía ao principio. O que fai que permaneza na memoria, máis alá dos datos, é as lembranzas da xente ao redor desa caída, non? O do cine, que xa o comentábamos, non? É que unha anécdota que moita xente estaba no cine cando caeu a ponte. É que no Monumental estaban dando La gata sobre el tejado de zinc, e noutra estaban dando unha película de Cantinflas. Maura, Dime. sabes por que quedou eso do cine tan grabado na xente? Porque o cine acababa, aquela iba moitísima xente ao cine, e acababa as sesións un ratinho despois de que caera a ponte. Se a xente de Viloira e de outros lugares, de Villalouso, que viña ao cine, está cruzando nese momento, imagínate a desgracia que ia a producir, porque a caída da ponte só tivo unha víctima mortal. Bueno, por iso quedou, e sempre se decía, se chega a caer, se chega a ser un pouco máis tarde. A xente hasta acordou o título. Da película, claro, porque dis, salvoume Paul Newman, por exemplo, non? En moitas ocasións, eses fíos non son recollidos polas persoas asistentes e entón lanzamos outro, e outro, e outro, ata que algún toca na fibra da memoria de alguén. Outras veces, eses temas despertan o interese da veciñanza e así, nos diferentes encontros, imos enriquecendo os relatos sobre os sucesos concretos a través de experiencias ou lembranzas persoais. Que entonces dividimos, porque deixámonos ali os, vamos, 3 irmãos que éramos, e a miña madre iba todos os días a viña nun cabalo a axudar o meu padre, que o meu padre estaba tendo unha casa aquí en Vega Monos. Pero despois que hai unha ponte non había xa maneira de pasar. Claro. E despois tomaron a decisión de que nos tiñan que traer. Pero claro, como nos iban traer, tiñan que ir por Sobradelo, que ir por Sobradelo. Claro. Entonces, viñeron unos militares, exacto, unos militares se puxeron no pico do barco un puente colgante e allá pasamos todos, burro, vaca, oveja. Eso fue mi mejor experiencia de la vida. Pasamos todos, vaca, un rapaz, filho e Espíritu Santo. Facer memoria, conformando a nosa historia a través das pequenas historias. Durante os días da nosa estadía en cada concello, procuramos encontrarnos tamén con grupos escolares que teñan traballado, ou estean traballando, algún tema relacionado coa memoria local. No barco de Valdeorras reunímonos co alumnado do Instituto Lauro Olmo, que a través do Club de Letras do Centro participaran nunha actividade que consistía na realización da historia de vida das súas avoas. Cando lles propuxemos a xuntanza a Chus e Xema, as profesoras impulsoras da actividade, elas teimaron por conseguir que tamén participasen as avoas entrevistadas. O resultado foi un dos momentos máis emocionantes de todo este proceso, escoitando a rapazas e rapaces falar con orgullo, admiración ou sorpresa dos acontecementos que marcaran a vida das persoas que compoñen a súa propia familia. Estamos comendo en familia, sempre contan algunha anécdota, algunha cousa, pero hai cousas que hasta que non tiras así un pouco non din nada. E que os chamou máis a atención a vos? Era moi duro. A mí, pois, como vivía? Que a súa época especialmente era moi duro. Era moi duro polo traballo. E ademais, polo traballo e que non podían elexir, me refiero, tiñan que ir cas vacas e tiñan que ir.
non podían dicir quero quedar na casa. E comezaban a traballar moi xoves, porque a miña avó con 11 anos xa traballaba. A miña avoa estuvo coidando a súa nai e os seus avós durante moitísimo tempo. Sempre os cuidaba, eran como 7 irmáns e vivían todos nunha casa. Bueno, os maiores xa marchaban a traballar, igual ian poñer pizarra ou non sei. Que eu puiden ver que antes aproveitaban máis o tempo e dabanlle máis importancia á familia, aos amigos, aproveitaban o tempo para todo, porque ademais divertíanse xogando a calquera cousa. E a min tamén, non é que me sorprendera porque, a ver, xa sabía que iso pasaba, pero claro que a educación das nenas, das mulleres, é como que, sabe, moito menos. Por exemplo, a miña avoa, a terceira é de 5 irmáns, 3 irmás e 2 irmáns. E os que estudaron foron eles. Os solía pasarse que solían pasar. Os que estudaron foron eles. A descuberta que fixeron estas alumnas e alumnos do Barco de Valdeorras é semellante á nosa durante a realización deste proxecto. Despois da primeira edición, rememorando as historias, as anécdotas, os contos e os sucedidos que nos contaron, decatámonos de que había certas cousas que se repetían ou eran moi semellantes. Outras, pola contra, daban conta das diferenzas existentes no noso país. Nada que non estea xa nos libros de historia ou de lingua e literatura, pero que nós podíamos reconstruir a partir destas testemunhas. Penso, por exemplo, nas diferentes emigracións segundo as épocas. Mentres en Viveiro e Fene os relatos falaban sobre todo de Cuba, Uruguai ou Venezuela, no Barco de Valdeorras ou na Estrada falaban de Suíza, Alemaña ou Holanda. A importante que tiña, o sea, o que significaba nese momento, sobre todo aquí en Galicia, o da migración. A migración. E aquí migrou moita xente, Paula. Sobre todo cara a Alemania, Suiza, Francia e, por exemplo, meus avós emigraron cara a Holanda. Que tal foi a vida ali? Non foi duro? A mí foi maravillosa. Usted chegou alá e xa coñecía alguén alá? Meu marido que estuvo de solteiro e... Ustedes xa se coñecían de aquí? Sí, uns días nos víamos un pouquinho máis. Non tan libres como agora. Ustedes víanse, aparte dos traballos, nalgún lugar, quero decir, nalgún salón de baile, nas festas? No, os jueves, nas festas os festas e os domingos, non é? Nos estábamos na porta da casa, na porta ao lado da porta. Vivíamos dentro un do... Cando salían os homes do bar, eu sentía abría a porta do bar, el marchaba para a casa dele, para onde fora, e eu subía para a casa. Pero todos os días nos víamos ou estar un rato solos ou solo ir. E despois estábamos na porta da casa, estábamos os martes, os jueves, os viernes e o domingo. Entonces, foi usted para Holanda, primeiro? Sí. Sí. E logo veu, casamos, fomos para Holanda. Despois naceu o pai deste neno, do Antón, que ali, e puxose enfermo, compramos ali unha casa. Cando el dixo de vender a casa, a min doeu-me moito. Eu por min non viña porque tiña os pais aquí, uns cuñados solteiros, e tiña a mesma vida que tuven antes. Andar cas vacas ou andar ca vaca, Xa nos volvemos meter ao andar no campo, el ir a pizarra, e bueno, unha vida moi distinta. Facer memoria. A última actividade de Facer Memoria é un encontro final no teatro, Casa da Cultura ou Auditorio Municipal. Nel participan as persoas que compartiron connosco algunha historia e están dispostas a contala diante dun público. Algo que non sempre é fácil, pero que a miúdo acaba descubrindo unha gran narradora ou narrador local. Este foi o caso de Toña, médica de profesión e actriz amadora no grupo Gargallada, do Barco de Valdeorras, que quixo contar o ritual que seguían no seu pobo para quitar o mal do encanillado. Boa tarde. Eu chámome Toña e dígovos que nacín en Roblido. Roblido é unha aldea que pertenece á rúa, para que vos orientais do que vos vou a contar. Eu vou vos falar do encanillado.
é como se trataba os ritos que se facían para botar o encanillado. Eu escuiteño a miña mãe, ali por os anos 50, había moita fame, non había case que comer, as familias tiñan moitos fillos, e a cuestión é que estaban tan xuntos que a veces o leite da mãe non lle chegaba para todos. E había algún que sempre estaba peor e pasaba máis fame, e eses, moitos deles, tiñan a enfermedade do encanillado. Eran nenos que tiñan as pernas delgadiñas, tiñan as rodillas torcidas, casi non podían andar. Noutros sitios chamaríanlle que tiñan o raquitismo, pero en Robledo era o encanillado. Que rituais que facían para quitar o encanillado? Pois, en principio, facíase con 3 mulleres da aldea, pero non eran unhas mulleres cualquera, tiñan que ser 3 Marías. E ali, quen as facía era a María Roca, a María Riseira e a María Cordeira. As 3 eran as encargadas de facer o encanillado. Collían o neno ou a nena e atábanlle as pernas cunha corda. E tiñano que levar para pasalo por debaixo de 3 portas que foran de cardenal. E resulta que esas eran unhas portas que eran duns curralóns moi grandes, e non tiñan bisagra. Tiñan como se foran uns paus para movelas, donde as metían en a brazadeira. Empezaban polo fondo do pueblo, que era o primeiro curralón que había, que era que tiña as portas. E pasaban por el o neno, e despois levábano por o pobo, hasta a segunda porta e hasta a terceira. As 3 Marías dicíanlle: vaite encanillado, que xa vimos aí que as 3 Marías, tens que marchar, encanillado, tens que marchar, hasta chegar á terceira. A terceira estaba na entrada do pueblo, a outra era no fondo do rabaldo, para pasalo por todo o pobo. E era nas caborcas. E na caborca tiñanlle un tallo. E ao neno, inda, que as patiñas atadas e que a corda, puñanlle as pernas encima do tallo. E as 3 Marías, cunha macheta, partíanlle a corda hasta que lle quitaban. Non sei exactamente se empezaban a andar xa ou se tardaban un pouco máis en que empezaran a moverse e a andar. Eles o que dicían era que andaban. Eu conozco a unha persona que xa é maior que lle quitaron o encanillado e agora anda, e sigue andando. Non resulta doado explicar todo un proceso. Por iso queríamos comezar por unha temporada de presentación do podcast Facer Memoria. As historias que nos contaron serven de mostra para ilustrar a xenerosidade desas persoas que non dubidan en compartir as súas lembranzas e con elas amosarnos o lugar onde viven desde unha perspectiva moi diferente á de quen vai de paso. Para nós, supuxo unha nova maneira de entender o feito teatral, espido de distancias e barreiras e unha necesidade de comprender a vida máis alá das aparencias, seguindo un rastro de recordos, contos e lendas. Convidámoste a que nos acompañes nas próximas semanas descubrindo as historias da primeira temporada, que se corresponde coa segunda edición do proxecto e que se desenvolveu nos concellos de Mañón, Outes, Teo e Carballo durante o ano 2022. Protagonizaron este episodio Pili, Gustavo, Mari Carmen, José, Toña e o alumnado do IES Lauro Olmo. Facer Memoria é un proxecto de Berrobambán ideado e dirixido por Paula Carballeira e Chiqui Pereira. Música de Brais Iriarte.
auxiliar de produción Miguel Calvo Deseño gráfico Nadina Gráfica e as voces de Nuria Sanz e Iván Davila. A primeira edición dos encontros foi financiada polo Fondo de Proxectos Xacobeo 21. Esta temporada 0 do podcast realizouse coa axuda do INAEM, Ministerio de Cultura e Deporte, para a modernización de estruturas de xestión artística. Facer memoria.